A Deputación de Pontevedra presenta a edición 2025 do Mais Música, un programa de apoio á programación artística profesional en galego na provincia. A través do catálogo Mais Música, poñemos a disposición dos concellos de menos de 50.000 habitantes a información precisa para seleccionar, contactar e programar concertos nos seus espazos. Ata 224 grupos da comunidade galega forman parte deste catálogo, que ofrece unha variedade de formatos e estilos musicais para distintos públicos: música tradicional, fusión, pop, rock, clásica, contemporánea, apostando polos repertorios de autoría en lingua galega. Nesta edición de 2025 do programa Mais Música haberá un total de 59 concellos participantes, 78 concertos programados, máis de 40 grupos profesionais galegos, cunha programación en vivo durante 8 meses, de maio a decembro. A Deputación faise cargo da contratación artística aboando a totalidade dos cachés, mentres que os concellos asumen a produción técnica. Apoiamos o sector profesional da música en Galicia, facilitando a programación e contratación artística de diversas características e a participación dunha decena de novos grupos por primeira vez no programa. Respectamos todas as preferencias solicitadas polos concellos, cos grupos, as datas e os espazos que mellor encadran na súa programación cultural propia. Mais investimento. Aumentamos o orzamento en 100.000 euros sobre a edición anterior, acadando por primeira vez a cifra de 700.000 euros dispoñibles, que mobilizarán un investimento maior en produción e recursos na provincia. Mais música. Fomentamos a nosa cultura e a nosa lingua presumindo de calidade, cun programa de referencia xa para o sector profesional e para o público, que sinala a nosa provincia como destino cultural e musical. Mais música na provincia de Pontevedra.